¿Qué pasó? Quieto, Bobby. ¿Qué tal? ¿Cómo está? ¿No será Paquita usted? Son. ¿Llamó usted a la televisión de Jalisco por culpa de que tenía una cosa para mañana? Sí. Casi non dou chegou aquí arriba, vai a costa e por aí Verdad? adiante. Me Ah. falta el cielo. Pois agora era hora que viñeras. Sí, porque estaba esperando, porque eu xa chamei que xa lle dixen en canto poida, vou posar isto aquí, non lle Onde vai molesta, que verdad? estamos en tosta? Que pasou? Pois Que non pasou? funciona. Era tostadura? Sí, pero está sin enchufar, Pero non lle estará metendo castañas aquí para tostalas aquí. Ah, a súa sei. Hasta aquí a castaña. Ai, da cara, o problema vai ter que ser ese. Tostadora. O que non lle pode meter é as hordas que non entren, Pero entende? partímolas. Ah, bueno, eso Non te sí. preocupes, bien. partímolas ao medio e xa está. A veces quedan mijas, non sabes? A veces quedan as mijas dos boletes, cando se mete o pan, Pero faixe fariña. falsa fariña, ¿no? Pero queda aí no fondo, a soplarlle, pero vou enchufala. Enchufa. E non funciona. Non. O enchufala non funciona, non? Debe estar mal a corriente. Bueno, Non hai- normalmente os enchufes nunca fallan. Penso que non ¿eh? ten potencia abondo. Vamos a intentar mirarlle... A ver se traballa, se lle entra ben pola holgura, non é? Certo que vas meter. Eh? Pan. No, vamos a mirar o nivel. Ah. Vamos a mirar o nivel, hai que calzala, porque isto ten que ir... Vas facer sándwich. No, hai que calzala así. Porque Ai, ten... eu iso nunca o fixe. Pois sí, isto pode ser, porque se está descompensada hai tostadoras que non queren traballar. Tamén Ai. me pasa a min, eh? E a min. A usted tamén cando se descompensa así un pouco non ten... Vamos sentar. Sentaos dentro. Non son eu de traballar sentado, Queres pero unha, vamos... queres unha cerveza? Non quero nada, non. Non podes. Non mentre se pode, traballas. todo de servicio. Ah, Que estamos facendo estes arreglos Está ben. por Jalloso e... pa Jalloso. Sí, non? Volvete con Jalloso. Aló, non lle gusta Jalloso. Non, Por que non lle gusta? porque nunca me gustou. E agora... Pero nunca ni juega, porque mire que leva anos, tuvo algunha temporada que era máis simpática. tiña outras cousas que facer. Quen? Eu. Gustaba máis Galloso cando era máis novo el. Gustaba máis outro. Non, non me gustaba. Nin de novo. Nin de nada. Cando tiña aquela melena rubia. A mí gustaba-me quen me gustaba. Quen lle pero- gustaba? Quen era o que máis lle gustaba da gallega? Jalloso nadie, ó. A nova. Adiós. Ai, perdón, que igual nin aquí na mesa non debería ter dado, non? Non lle pedín disculpas. No, É que non dá nivel. Para romper de todo. No, só é un golpiño porque un Ai, golpiño. para arreglar as cousas sempre está ben. 17. 17, correcto. Ahora debería funcionar. Voy a meter en esta mangonchín mediastis. En esto voy a meter... Pero como, Dios, vai contra o fondo. funcionar se está sin enchufar O qué? o aparato. Bueno, pero enchufar normalmente... Trae que un enchufe. Una vida. Parece que... Que non Se lle amarraba ben, Que non lle mande. Que non quere. Que me partan as pernas. Se non me quedou mal. Se non vou ao lugar como se fora un acordeón, que é o pan? Caiu Ai, o ves, pan. deste lado soltou, pero do outro... Non, deste non. Non vai a man. Ai, que me están chamando, Deixa o teléfono, que mentre que se traballa non se colle o No, móvil. pero son outra casa que teño que ir despois. Dígame. Non quero cambiar de... Son oda telefónica que cambien para ver si... No, Sempre andan así, fastidiando a xente. no. Venga. Chao. Madre de Dios, son pesados. Pero o teléfono. Chamar a esta hora. Dime. Entrou un WhatsApp ou algo. Sí. Parece uma escoita. Non sería no seu móvil. Sería. Colla aí, a ver A que... dizer o meu amigo. Quen é? Será Calloso? Non, Ten un amigo. Calloso nunca. Ten un amigo. Quero. Que me dio. Home, É logo, pero que você que está solteiro, viuda ou que está? estou viuda hai 30 anos. 30 anos xa. Casi desde que leva Calloso no lugar. Pois, había pouco empezar, Pero agora da cara ten un amigo. Nada. Non quero. Pero ao baile, o pal. Non, home, mira, os novos non me queren, porque fan ben. Eu vejo, me xan todos polos zapatos. Xa non... É que tamén chega Non, unha edad, que xa o que é o aparato, pois non No. traballa como traballaba antes. Que Xa como va. Calloso. Tuvo unha edad que traballaba ben, pero agora cae pesadísimo. Ahora, sí, demasiado, Cae moi pesado agora. Hai outras cousas. De Dios, xa a ver se me bota unha man. Pisei o gato, miga. Non me mates o gato que Pensei que era un gato. castrar hoxe. Mano castrar. Sí. É logo que fixo o pobre gato. Nesta casa castran a todo Dios.
Pero que me diz? Como te digo? Home, pues normal que o seu home diga, prefiero ir para lá, me faz Ai, así os castran a todos. Pero fui de pouco para aquí, ó. Foi? Sí. Fai 30 anos. Ai, 30 anos como eu, pero... Está comendo o que é o pan da... O pan do sándwich. Hai que darlle de Ai, comer vai. ao gato. O pan do sándwich. Hai que Ai, darlle de... non se colle o pan. E non será o panadeiro, É o que? panadeiro. É que queres, un bolete? Duas barras É, como pequenas. Dúas Dígame barras, ali. me toca o che para dentro. Me toca... Vou eu olillo. Ai, chuta. Oi, olhe. Que te diz, xa lle pago mañá. Esses que os meus se moveram para ir polo pan. Paquita, dúas chapatas. Assim mesmo. Eu son máis de baguete. É assim, Porque son un pouco bajete, eu tamén. Eu son bastante bajete. Aquí están a... a essas. Mira, com pouco xamón xa se xanta. Esa é verdade que sí. Eu prefiero desta pan e non deste Home, ramo, eso non- Este para os gatos. Sí. E aquel cortaste o rabo. Aparte de cortar as bolas, tamén lle cortaste o rabo. Porque eu vou cortar que eu pillou un coche. Que me? Ah, louco, é que dou en rabo. Pero colleu o coche o rabo. Sí, non? verdade, é. Ah, pensei que lle Non, cortaste non lle rompeu, houve que cortar despois. amputar. Que lle quedou o rabo quedou mal. Queres que yo mire? Ah, que tamén és veterinario. Eu, metemos un con cintelante ali. Non, No, falta deixa-me está ben estar así. que eu tenho a miña filla da Mandela. Sí, bueno. Eu a tostadora vou na ter que levar para mirala, eh? Mira, A ver se és capaz de... Tírame de aí, a ver. Que carajo, filho? Tírame ti, a ver. Ai, non sei. Que non me enganchaba un baixo. A ver, un pouco de... Espera que lle escupo. A ver, tire de aí, a ver. Trae a madeira. ¡Ave de Dios! Que non quero ir. Vai rascalo. Vou a levar. Vou levar a tostadora e miro ya na É casa. camán. Miro ya na casa. Porque ahora mismo non boto un pouco de Xa non tración. volves a traer. Traio ya. Traio que me quedei ca dirección e Sí, non traio é moi formal, eh. Bom. Ainda encima hai que pagar o pan. Volverei. E mañá ves pagalo. Bueno, pois... Por eso non traía un peso. Iba a dar a man, Paquita, pero teño que dar esta. Porque a outra non lla podo dar. Vale, vale. Cuídese moito. Bueno, E cuídeme dos gatos. tamén. Vale? Pero que está manda aí, ó. Que non me Como sale. deixa acabar? Que non me sale, hombre. Teño unha radial no coche. Mira, gañou a tostadora, quedou sin máis. Igual se corte por aquí, podo lle deixar a tostadora. Se lle corto por aquí con a serra. A ver. Vai, che boa. No, Non pero eu non debías son outro capaz. pau. Eu non son capaz, pero se corta aquí a usted, rompan- corte usted por aquí. Pa, ti estás tolo, ai. Corte Jesús. usted por aquí se quere. Non corto nada. Pois da cara no. teño que levar a tostadora, senón... Pois leva. Levo e trago. Tu tá, non lle fiaste facer nada. Eu non... Mira, amañou. Eu quería Que amanhã. nada se amañou, e meteu a man e quedou dentro. Ay, Dios, non quere vir para fora. Adiós, pero- pode O ir gordo para teño fora, o mellor o gordo Porque non sálvase. metiste, se O o gordo metiste. o mellor sálvase. nada tamén. Voy deixar o pan este por gato, vale? Vale. Bueno, Paquita, que vaya ben, eh? Chao. Veña. Cando salimos? Oiche, é mansiño o cuxo aquel que tes ali, eh? Ai, digo, é Aquel unha non dá vaca, problema, ó. é unha vaca. A leite, todos os días desayunamos co leite da vaca. daquela debe dicir mantido, se tens que desayunar con Así ese leite. estamos caindo todos. Chao.